Hola, bacaloures. Estou aquí con Hassel, que este paviño, que, bueno, é unha raza que se emprega para engorde, para carne. El tivo a sorte de salvarse dese destino porque rompeu unha perna e entón, bueno, conseguiuse a cesión para o santuario porque, claro, non lle iban a dar as atencións que necesitaba e iba a morrer. Entón, bueno, pues así se conseguiu que non lo cederan. Curamos a súa pata, pusemoslle unha férula, conseguimos que soldara, voltou a camiñar e ao pouquiño tempo de comezar a camiñar notamos que volvía a empeorar, que volvía a perder mobilidade pouco a pouco ata que deixou de poder camiñar. A Bete comentounos que non podía facer nada por el porque non era un problema derivado da fractura, senón que o problema que ten é un problema derivado da selección xenética que facemos deles, pois para que medren a velocidades de vértigo e para que engorden moito máis do que deberían. Entón, agora Hassel non pode camiñar. Témolo aquí nesta mesa que improvisamos mentras estamos facendo a súa silla, que nos está dando bastantes problemas, parecía máis sinxelo do que está resultando. Bueno, fomos guiando por indicacións das compañeiras de Espírito Libre e del Hogar, que sabíamos que tiñan animais, outros pavos na mesma situación que Hassel. Entón, pois pedimos consello para que nos axudaran no deseño tanto da silla como da nova vida de Hassel agora que está impedido. Entón, bueno, ele está moi aliviado cando o colgamos aquí desta especie de estrutura improvisada, que en realidad é unha mesa cunha sábana, cuns buratiños para que poida meter as súas patiñas, que como vedes están completamente deformadas, pero bueno, está moito máis aliviado que estando todo o día encima deitado, vamos, con todo o seu peso oprimíndolle as pernas, as alas, cada vez que se quere mover arrastras polo chan, faise dano. Entón, bueno, cando pensábamos que salváramos a Hassel dun problema, pois vímonos con outro problema ainda maior, que eso, as consecuencias desta selección xenética tan inxusta que facemos, que provoca que os animais estén así. Dadevos conta de que non sei o primeiro pavo que temos no santuario ao noso cargo, en Espírito Libre creo que só teñen un pavo, está con este mesmo problema, e en el Hogar sabemos que polo menos este é o segundo caso que teñen, o paviño que teñen agora mesmo que tamén está impedido é o segundo caso que teñen que está así, o sea que é un problema moi frecuente nestes animais, así como nos galos de engorde, nos broilers, que tamén ocorre moito, pero nos pavos, como son tan grandes, é que os deixa pois completamente impedidos, son incapaces as súas patas de mantelos en pé. Así que, bueno, pouquiño a pouco esperamos ir mellorando a vida de Hassel e conseguir que a disfrute e que vala a pena.